Estas pintadas nas que podía lerse feminismo é distinto da igualdade, ou viva a manada, que aparecían hai uns días en riba dun mural en defensa das mulleres nun dos muros do Instituto da Cachada, están a ser o centro das críticas. Ninguén se explica as razóns que levaron os seus autores a cometer tal desagravio, tachándoos de lamentables e pouco afortunados. Bueno, é que vamos, se te digo, vamos para atrás en vez de para diante. Para min, sinceramente, non me gusta, a ver, no? Que haxa persoas que fagan isto, ademais, un mural tan bonito que fixeron aquí, que fagan esta marranada, para mí é unha marranada. No, sentido ningún. Aparte que a que ven isto? A confrontar a xente, non é outra cousa. É que parece que en vez de andar para diante, andamos para atrás. E bueno, o que fixo a cabeza non dá ningún, Da mesma opinión se mostra o alcalde Xoán Xosé Dieste. O rexedor considera unha provocación e un claro atentado contra os dereitos e liberdades das persoas, neste caso contra as mulleres. Unha aberración, un atentado contra os dereitos individuales das persoas, os dereitos fundamentales, en concreto contra as mulleres, non? Que teñen que ser respetadas, como teñen que ser respetadas todo o mundo, non? Aínda que sexa unha pintada, é totalmente reprobable, inadmisible, todo este tipo de actos deben ser penados. A nova da pintada tamén está a ter unha gran repercusión nas redes sociais, sendo numerosas as persoas que manifestaron o seu total rexeitamento contra este tipo de feitos.